Buenas, mister. Antes de nada, parabéns por este resultado tan importante, sobre todo nunha semana no que moitos xogadores veñen moi cargados por moitos minutos de rodaxe. Parabéns por este resultado, máis 3, o equipo sigue sin perder en Liga, si que é certo que leva 3 jornadas e ainda queda moito, pero que conclusión sacas deste encontro? Boas tardes. Bueno, unha boa victoria. Eu creo que fomos superior ao Céltiga. Bueno, é certo que sobre todo ao final da primeira metade, ao final do partido, eles foron, bueno, por empuxe, por gañas, foron un pouquiño mellor, pero, bueno, eu creo que estivemos ben, a primeira media hora é moi boa, temos que irnos con, eu creo, con 2-0 ao descanso. É certo que ao final da primeira metade sufrimos un pouco, sabíamos que eles con centros laterais chegan moi ben con incorporacións xa por fora ou por dentro dos laterais ou dos extremos, se centran, teñen bons rematadores. Bueno, son un bo equipo, xa demostraron a semana pasada, eu creo que o controlamos e que fomos mellores. Para sacar puntos negativos deste encontro, que o equipo fixo un gran partido, moi pouquiños puntos negativos, porque é un equipo moi serio no campo, pero sí que é certo o tema das lesións, é un gafe neste equipo. Non é que sexa un gafe, ao fin e ao cabo hai xogadores como Caraván, como tamén Pedrosa, queríamos rotar algo máis, Landeira, Vidal. Bueno, en 12 días xogaron 4 partidos, 3 de 90 minutos, un de 120, sumábase agora este partido, bueno, é que é demasiada carga. Bueno, intentamos xa rotar bastante, os xogadores que non xogaron outro día, Pichi foi suplente, entrou Lubi que estaba fresco, Ander foi un cambio, Raúl foi un cambio, Mella había xogado 120, bueno, intentamos rotar, porque temos plantilla, confiamos en todos, bueno, creo que, bueno, a lesión de Landeira é unha demostración que o tiñamos que facer, é unha pena non haberlo feito con máis xogadores, esperemos que o de Ian e Landeira non sepa moitas semanas, porque necesitamos a todos. Algo que chama moito a atención deste equipo, mesmo na temporada pasada, é que non tes un once fijo en ningún encontro, rotas moitos xogadores, non hai ningún titular. Que hasta punto é bo facer eso? Bueno, eu o considero así. Non, eles o saben, que cada un ten unhas características, cando os firmamos, sabemos que características ten cada xogador, e dependendo do rival, pois unhas veces buscamos unhas cousas, outras veces outras, non é unha rotación fixa, é algo que, bueno, que nos miramos según o rival, según o que queremos facer e a partir de aí o traballamos. Bueno, temos un plantel e confiamos en todos, aquí non hai 11 titulares e o resto son suplentes. Aquí pode entrar todo o mundo, é certo que Rodri é o único xogador que non está entrando tanto en dinámica, pero vai ter as súas oportunidades. É un xogador de 19 anos que pasa de xuvenís, e, bueno, en canto colla un pouco de ritmo de forza vai estar para competir co resto e vai ter minutos seguro. É unha boa noticia que xa Delgado este de volta, Padín hoxe pudo xogar 60 minutos, ben, estamos contentos e hai que seguir. Xa para rematar, a semana que ven visítase ao Silva na Grela, campo moi complicado, que se atragantou o ano pasado, incluso cun penalti parado xa na recta final do encontro. Como ves este equipo para o seguinte reto? Bueno, o Silva na Grela xa todos o coñecemos, é un campo moi pequeno, é un campo que eles o teñen, bueno, moi dominado, moito saque de banda, moito balón á área, moito balón parado, hai que estar ben. Eu creo que tamén temos xente para facer eso, con toda a confianza do mundo, temos que ir o sábado ali a polos 3 puntos como vamos sempre. Moitas gracias. A ti.